Luís Aragundé convocou aos medios de Cambados para falar da praza de Abastos. O Popular acusa ao actual equipo de goberno da vila de falta de interese en canto ao proxecto da citada instalación municipal. Aragundé sinalou que durante a súa xestión se deixaron apalabrados 3 millóns de euros procedentes de diferentes administracións para a nova praza de Abastos e amósase seguro das súas palabras. Deron todo este ano pasado, insisto, último ano completo, último exercicio completo de legislatura, non fixeron nada co Plan Especial de Portos. Pois este é o interés que amosan o cuatripartito sobre unha das inversións máis importantes que viñeron para Cambados na última década. Dende o Concello, por moito que Xurxo Charlín, pois eu entendo que non lle guste que lle amose estas vergonzas e a falta de xestión que teñen, podrá pois patalear todo o que queira, pero a realidade é esta, que o cuatripartito e o equipo de goberno actual non se implicou nunca en este proxecto, que fai menos de 2 anos estaba plantexando si facer un novo proxecto non. Isto é significativo e importante, entendo eu, porque se xenerou a dúda desde o Concello de Cambados. Aragundé sinalou que durante a súa xestión se deixaron apalabrados 3 millóns de euros procedentes de diferentes administracións para a nova praza de Abastos de Cambados. O Popular reta a Xurxo Charlín a que amose os rexistros de entrada da documentación requerida nas administracións pertinentes. Pode insultar, pode enlodar o terreno de xogo todo o que queira Xurxo Charlín, que é un especialista en eso. Cando eu teño unha polémica, o Partido Popular ten unha polémica como Xurxo Charlín, é o que fai enlodar o terreno de xogo para de aí intentar salir victorioso. Isto é moi fácil, isto hai que presentar documentos. A mí que me presente un documento con rexistro de entrada na Xunta de Galicia en ese período 2018, en referencia ao Plan Xeral. Ao Plan Especial, perdón. Para o voceiro da oposición sinala que é imposible tramitar tema algún habendo períodos de inacción de case un ano e acusa ao equipo de goberno de tardar case un ano en dar resposta ao Plan Especial de Portos de Galicia do que depende a nova praza de Abasto.